Bueno, disculpade que teño así a voz un pouco tomada porque teño un constipado propio destas datas. Imos dar logo comenzo á rolda de prensa na que, como en cada semana e cada venres, damos conta dos acordos de xunta de goberno e logo póñome ao voso dispor para calquera aclaración sobre os mesmos ou outras cuestións de carácter local, nacional e internacional. Como vos expliquei a semana pasada, e aínda que nesta xa veñen máis asuntos, o ritmo de asuntos sigue sendo relativamente baixo porque dende os servicios técnicos e de intervención se sigue a traballar no que é o peche do exercicio, en todo o que ten que ver a fiscalización da Xunta de Goberno do 28 de decembro e, bueno, en medida, en cada venres se irá recuperando ritmo de acordos, pero é a explicación, vale? Ainda que aquí non é como a semana pasada, siguen faltando cuestións. Entón, paso a explicar. Os primeiros puntos teñen que ver ca cuestión da área de espazos cidadáns de Jorge Duarte e ca cuestión dos permisos. Concedeuse unha licencia para executar obras de rehabilitación dunha edificación para 4 apartamentos turísticos na Rúa da Raíña. Dou unha explicación, non son os pisos turísticos, ten que ver cunha licencia de antes da moratoria de licencias de servicios de hostelería, porque de principios de 2015 a solicitude e o que é a concesión de licencia definitiva despois de moitas correccións. Sabedes que todas as peticións e tramitacións que había de antes da moratoria, en teoría, según informes xurídicos, hai que tramitalas, e esta, bueno, tivo unha tramitación longa de casi 4 anos. Hai tamén unha licencia para a instalación dunha estación de suministro de gas natural no espazo de Merca Galicia, na vía da Cierva 34. Hai tamén unha licencia para a rehabilitación dunha vivenda unifamiliar en Chouchiños. Hai tamén unha aprobación provisional dunha modificación puntual do plan especial de protección e rehabilitación da cidade histórica para unha ampliación de usos no M9 que afecta o seminario menor de Belvís. O único que se está a facer respecto a esta cuestión e pola que se trae a modificación puntual é pola regularización que o seminario menor está a facer na cidade dun servicio que viña prestando dende hai uns 20 anos puntualmente e en determinadas épocas e que tiña que ver con uso de albergue de peregrinos, o que se leva traballando no último ano é na regularización dese uso e no encaixe que o mesmo ten dentro dunha categoría autonómica que é o albergue turístico de peregrinos e, polo tanto, para iso hai que facer esa modificación puntual do plan especial para buscarlle un encaixe a unha actividade que xa se viña desenvolvendo e que o propio seminario menor tiña interés en regularizar e nós, como institución, pois tamén por razóns obvias de fiscalidade e de regularización de uso. Hai tamén unha cuestión que é o inicio dunha resolución dunha relación contractual coa empresa Repsol para a construción e xestión dun área de servicio que estaba previsto dende a década dos 90 ubicar na Rocha e abrir un prazo de exixencia de responsabilidade ese prazo para alegacións. O explico porque non tiña informes e logo hai algunha cuestión por aclarar. Vos podemos poñer en contacto con Jorge Duarte. Parece ser que dende o ano 93 desenvolveuse un plan especial con un concurso público polo cal a empresa Repsol tiña dereito a desenvolver dúas áreas de servizo. Unha existe na actualidade, a que está ubicada na zona de Meixón Frío, e outra era na área de influencia da Rocha e tamén da entrada a Conxo, vindo de Nomilladoiro cara a entrada en Santiago, unha vez que colles a primeira rotonda elevada, a primeira saída á dereita, o camiño que leva parcialmente tanto a Rocha como a zona de Conxo, nuns prados que hai ali, parece ser que Repsol tamén tiña uns dereitos en base a un concurso público e un desenvolvemento do plan especial do ano 93
que dende o Departamento de Espazos Cidadáns entenden que, e tamén do Departamento de Área Xurídica, pois que está caducado, que non se desenvolveu, que Repsol parece ser que non executou todo o tema de expropiacións e desenvolvemento e que, polo tanto, se non ten dereito sobre ese desenvolvemento. O que se fai é iniciar o inicio da resolución da relación contractual que se arrastra dentro dos anos 90 e dar un prazo para alegacións para que Repsol diga o que considere acaído. Hai tamén a proposta xa anunciada públicamente e creo que publicada en varios medios da cidade do aumento e ampliación da zona de residentes na zona de Pelamios Vista Alegre, unha zona que quedou fora desa ampliación que se fixo no seu momento, unha vez rematada a reurbanización do barrio e ante a demanda dos veciños, e únicamente ampliar unha zona verde na zona de Pelamios Vista Alegre, en concreto a zona de residentes 8. Hai unha modificación do acordo de inicio da tempada no que ten que ver a concesión de estadías técnicas e residencias de creación artísticas que se eleva en Santa Marta, na Sala Salvador Magán, ao Centro Sociocultural de Santa Marta, para o curso 2018-2019. Ten que ver cunha modificación de data formal, non afecta ao fondo, nin as compañías que ali veñen traballando, é un cambio de datas. Dase conta tamén da asinatura de convenio de colaboración entre o Concello e a Fundación Refugio de Animais, onde forma parte o Concello, para unha serie de obras de mantemento e mellora das súas instalacións que xa están en licitación, no que o Concello, a maiores da cantidad que aporta para o funcionamento ordinario da Fundación de Refugios, pois aporta unha cantidade lixeramente superior aos 60.000 euros, son 60.500 euros. Hai tamén unha acción de conta da área de Marta Lois, dunha solicitude de fondos ao Estado, ao Goberno Central, en base ás competencias reservadas a entidades locais no Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero para o exercicio 2018 a executar en 2019, onde recibimos do Goberno Central para os programas contra a violencia de xénero 18.000 euros. Dentro das urxencias, hai tamén unha solicitude da área de Marta Lois de desenvolvemento económico dunha subvención que se ven pedindo anualmente á Xunta para o fomento do emprego, vencellada aos postos de socorristas que normalmente desenvolven o seu traballo durante un período de 3 meses na zona do río Enchallán e na zona do refuxio na Barciela. É un contrato de 3 meses para 2 persoas en estas 2 áreas e con unha cantidade que se solicita aproximadamente dos 10.000 euros, 9.600 euros. Hai unha proposta, como ven sendo habitual nos últimos anos, relativa a unha solicitude de subvención á Xunta para a contratación temporal de persoas en situación de risco de exclusión social que están a percibir a Risga para o 2019. O Concello solicita 29 persoas por un período de 9 meses para traballar no Concello en diferentes categorías laborais que van dende administrativos a técnicos a peóns, e por unha cuantía económica para esas 29 persoas por 9 meses de 366.000 euros é a solicitude de subvención que ven sendo atendida estes últimos anos pola Xunta e que permite que durante un período, en anos anteriores menor, porque creo que a petición era por 7 meses, pois moitas persoas que eran perceptoras da Risga abandonen esa percepción e desenvolvan un traballo remunerado na institución. Inicianse 2 recepcións de obra, o procedemento de inicio non é que se reciban todavía, que estiveron sendo executadas no último ano. Unha é as de reurbanización da Rúa de Cancelas no contorno da subestación eléctrica e outra é todo o que foi as obras de mellora de accesibilidade na Rúa Bispo Diego Peláez. E logo interponse un recurso de apelación contra unha sentenza dun xulgado contencioso administrativo. É unha sentenza menor, afecta a unha demanda das persoas que prestaban a concesión da asesoría xurídica que non estaba internalizada no Concello
por un concepto nunha factura de volta de 2.500 euros e polo cal se presenta recurso porque se lle dá razón a estas persoas. É unha sentencia menor dadas as sentencias emocionantes que temos neste Concello e que levantan tantos debates e únicamente presentar un recurso. E estes son os acordos adoptados en Xunta de Goberno. Se queredes algunha aclaración dos mesmos que eu poda intentar dar ou se non derivar aos responsables ou a documentación é o momento, e se non imos logo por outros asuntos locais fora de Xunta de Goberno e logo nacionais e internacionais que sabedes que non van a chamar o meu interese, pero que eu intentarei respostar amablemente. Entón, sí, Rosa. Quería saber da área de servicio de Repsol, por que agora se está revisando o expediente, se entón veuse que se está caducado? Esa foi a explicación. O Concello ten algunha idea para... Bueno, hai varias cousas. Eu fixen a mesma pregunta. Unha das razóns é esa, que se estaba en revisión de expedientes a toparase esa situación e esa caducidade que de alguma maneira había que regularizar, que non é menor porque é unha instalación. Por outra banda, dentro do propio departamento Jorge Duarte enténdese que esa é unha área afectada por Camiño Portugués. Vai entrar tamén na área de afectación do protocolo asinado ca Xunta para actuación en diferentes partes do camiño. En este caso é o tramo do Camiño Portugués que pasa por Conxo. E, bueno, incluso xa máis a futuro enténdese que o mellor sería necesario unha modificación aí do plan xeral para intentar evitar este tipo de instalacións, non? Pero antes de nada o que hai que empezar é por regularizar esos dereitos, en principio adquiridos pola empresa Repsol na década dos 90, que sí que desenvolveu un Meixón Frío, pero non aquí, e dentro do Concello enténdese que esos dereitos da empresa están perdidos, hai unha caducidade e ese é o primer paso antes de facer calquera outra cousa. Pero hai varios elementos, tanto o protocolo da Xunta, onde esa vía vai ser unha vía tamén importante na actuación que se faga, como propia futuras actuacións que poda haber en materia de planeamento, pero, bueno, eso non o veremos este seguinte mandato. Agora o que queda é regularizar. Parece ser que a empresa Repsol vai intentar pelexar por esos dereitos, ou así se lle anunciou ao Departamento de Espazos Cidadáns, e estaremos atentos a esa cuestión. Falaba antes de que non se executou a expropiación, pero expropiar Repsol non pode, ten que ser a administración, non? Sí, pero o abono das cantidades. Eu aí no detalle prefiro non entrar porque a explicación foi moi xenérica por parte de Jorge. Pode Jorge darche pormenorizadamente algunha explicación a maiores. Parece ser que en ambos os dous sitios, tanto en Meixón Frío como aquí, sí que era a administración a que iniciou o proceso expropiatorio. O que non hubo a posteriori foi o abono das cantidades ou o interese por parte da empresa, ou esa explicación que a mí se me dá cando pregunto como estás ti a preguntar. Máis cuestións de ámbito local, de Xunta de Goberno? Cuestións fora de Xunta de Goberno? Preguntas que querades facer? Sí, sobre a depuradora. Sí. A oposición pregúntase, e agora que? E agora que? Que vai pasar? En que situación queda? Se vai haber depuradora? Xa anunciei, eu non teño ninguna dúbida de que vai haber depuradora. Home, ao mellor nestes meses de Apocalipse e Armagedón pode semear que esta vai a desaparecer a catedral, pero xa fixen onte a defensa que tiña que facer sobre esta cuestión, independentemente de outros relatos que se proxecten. Eu sigo a defender que se está a traballar con Aquaes, que se está a traballar nun borrador de convenio que xa foi enviado por Aquaes, foi remitido no Concello e que despois dunha conversa ca directora da Aquaes vai volver a ser remitido para o Concello para intentar pechalo respecto a, por simplificalo moito, a redacción do que sería o anteproxecto pola vía do diálogo competitivo e da tramitación do estudo de impacto ambiental simplificado. Agardo que eso sexa algo tangible entre o que resta de mes de xaneiro e o mes de febreiro, e nos vamos a seguir ca tramitación do procedimento e ca aposta pola ubicación na Silvouta, tendo en conta que nos propios orzamentos do Estado contémplase máis de 30 millóns de euros para a actuación da Edar de Compostela
e que nos entendemos que, polo tanto, a vontade de actuación en ese sentido está garantida, ben sexa cos fondos europeos dos que o Estado poda dispor ou ben sexa con fondos propios, máis alá da polémica e da actuación que eu sigo catalogando de desleal da Xunta de Galicia e que así o fixe no día de onte. Pero antes de sacar o anteproxecto por vía de diálogo competitivo haberá que aclarar se Silvouta é unha alternativa. Non teño nada que aclarar. Xa está claro iso, porque hai que... Eu estive en 3 reunións en Madrid, en agosto co cambio de goberno co secretario de Estado, en setembro co director xeral da Auga e en decembro co director xeral da Auga, onde non só porque o diga eu, senón porque o propio Ministerio de Medio Ambiente publicou en redes sociais, hai un compromiso con intentar desenvolver a nova edar no espazo da actual, na Silvouta, e no último, cando existiron esa posición ou esa oposición da Xunta a desenvolver o acordo co Goberno Central, o Goberno Central reiterouse en que a única opción era a Silvouta. E na propia xuntanza, onde estaba a Dirección Xeral de Augas e a Conselleira, asumiuse que en estes momentos o Souto xa non é unha opción, entre outras cosas porque foi rexeitado pola Corporación Municipal e porque unha obra de interés xeral o Ministerio, o Goberno actual, entende que non se vai a facer contra o criterio do Concello. Entón, non hai ningunha cuestión para que eu pense que hai un cambio de posición. O que hai é nunha xuntanza unha petición da Xunta de Galicia a 4 anos de que caduque a posibilidade de xustificar os fondos para que o Goberno Central derive os fondos europeos a outras actuacións no país. E o que eu entendo que é unha activación desleal e que noutro momento teria levantado unha polémica na cidade en defensa dos intereses da cidade, pero que en estes momentos emprégase preelectoralmente para o que se está a empregar por parte, nomeadamente, do Partido Popular e nomeadamente dunha institución que debía ter un perfil institucional e non partidario. E a proba máis evidente deso é que onte debatimos unha moción na que o Partido Popular de Santiago, o Grupo Municipal, solicita que os fondos europeos adicados ao Goberno Central para a Edar de Santiago vayan destinados a outras partes do país e que foi presentada de días antes de que a conselleira fixera o que fixo nunha xuntanza con alcaldes da zona da Coruña, da Ría do Burgo e do propio Ministerio. Bueno, eu que pouco máis podo decir. Pero unha vez que se coñeceu a proposta de orzamentos do Goberno Central e que só dá 65.000 euros para este ano, interesouse vostede ante os interlocutores en Madrid para o tema da depuradora? A mí o que eu volvo a decir... Por esta cuestión, porque 65.000 non parece que vai andar para desenvolver neste ano o que se pretende no convenio que... Sí, porque o que se vai a facer é a redacción do proxecto para o anteproxecto e a tramitación do estudo de impacto ambiental, onde participa non o Ministerio directamente, que senón a CUES, e tamén onde participamos o resto das administracións, nomeadamente o Concello, que vai a ter que abonar polo menos unha parte da redacción dese anteproxecto. Entón, eu entendo xustificado, me preocuparía máis que na proxección plurianual non figuraran fondos, e se figuran, hasta 2022, máis de 30 millóns de euros. Entón, eso tranquilízame, non me tranquiliza nos orzamentos o feito de que para o orbital, a conectividade norte da cidade, o que era unha proxección plurianual tamén duns 30 millóns de euros, agora que está redactado o proxecto, teña desaparecido da proposta de orzamentos e non figure ningún compromiso orzamentario para as vindeiras anualidades como xa figuraban en exercicios anteriores. Claro, tendo en conta que parece ser que a proposta de orzamentos de Pedro Sánchez a fixen eu dende Santiago, voume autoenmendar, non? Eso é tirando de sentido de humor. Claro, xa teño feito unha avaliación en clave local, como alcalde da cidade, teño yo trasladado ao foro cívico e a múltiples entidades cas que tiven unha xuntanza ao longo desta semana, estaba ali representado moitas entidades da cidade, e entendo que é unha cuestión de cidade pelexar
porque en calquer proposta orzamentaria non se den pasos atrás en infraestructuras básicas, tendo en conta de que existen os fondos para a primeira fase da intermodal, onde participamos as 3 administracións, e existen os orzamentos do Estado, tendo en conta que existen fondos hasta 2022 para EDAR. O que non entendo é que unha infraestructura que xa ten o proxecto finalizado ao longo deste 2018 e que estaba comprometido en exercicios anteriores, como é a conectividade da zona norte, e que é fundamental para a zona industrial da cidade na zona norte e que é fundamental tamén para pechar aquel periférico diseñado na década dos 90 por Estévez, pois desapareza dos orzamentos. A nós eso parecenos inaceptable e inviabiliza calquer lectura positiva que eu poda facer respecto ás infraestructuras locais nos orzamentos do Estado. Entón, bueno, empregaremos as vías de comunicación a través dos parlamentarios do Grupo de Marea, que xa o temos feito. Intentaremos tamén, xa que se ofreceu o señor Paco Reyes no pleno de onte a empregar esa vía para os parlamentarios do PSDG-PSOE que haxa en Madrid, e que intente ser atendida esa reclamación que xa teño reclamado públicamente e por outras vías evidentemente institucionais, tendo en conta que un debate parlamentario no Congreso non é puramente dos ministerios. Máis cousas? Sí, policía local. Veña, teño moitas ganas de falar diso. Ese conflito e, bueno, teñen eles 4 sentencias ao seu favor de que non se les pode obrigar a facer horas extra para servizos que non sexan para servizos ordinarios. E, bueno, se ve que sí. A min gustaríame que Rosa, a min gustaríame que algunhas informacións que saen publicadas cando menos tiveramos dereito a poder contrastalas. Isto non foi o caso, non leva sendo o caso dende o inicio das publicacións. Eu creo que sería preferible, antes de afirmar cuestións como que adopto posiciones de desacato á xustiza, poder contrastar o que nos entendemos que é un cumplimento estricto dunha sentenza na que nós non interpretamos o que interpreta o medio que publica esta información, en concreto o redactor que a publica. Non tivemos ocasión de decir, e así o intentaremos transmitir por escrito, o que non é unha posición política, senón de asesoría xurídica. Nos entendemos que a sentencia é favorable aos intereses municipais, aos intereses da seguridade pública no Concello, na medida en que entende xustificado 4 decretos de horas extraordinarias por servicios especiais, e na medida en que reclama que nas outras 4 sentencias hai que xustificar mellor este tipo de decretos. Entendemos que é favorable porque nos indica o camiño de xustificar os decretos de horas extras, porque denega a compensación económica que solicitaron os policías e porque no caso das 4 sentencias nas que se di que favorecen a policía local e as súas demandas, non hai cargo de costas para o Concello, a diferencia das outras 4 que si atenden a posición do Concello. Por lo tanto, nos entendemos que a sentencia a nos ampáranos para xustificar determinados decretos diante de determinadas situacións na cidade, para garantir a seguridade da propia cidade. E como é o caso destes novos decretos que foron asinados por Xanduro e non polo alcalde, ainda que pareza que eu fago interposición de corpos solo para que o meu apelido apareza en todos os titulares. E digo isto porque, se nos tivera preguntado, cosa que non aconteceu, diríase que esos decretos son para eventos que non poden ser planificados previamente, en este caso para eventos deportivos que teñen que ver cos partidos de ACB do Obradoiro que xogan na cidade. E alguén me pode decir, bueno, pero iso existe un calendario anual. No caso da ACB non é así. Os que fan seguimento aos eventos deportivos saben que a ACB programa os eventos de partidos cuns días de antelación e anuncia os horarios e o día. Por lo tanto, non se pode programar en servicio ordinario. Hoxe mesmo se celebra a mesa de seguridade que hai antes de cada partido para garantir un corrento desenvolvemento do evento e tamén das cuestións vencelladas á mobilidade e ao tráfico, e iso é o que xustifica. E nos decretos se emprega a xustificación e respétase totalmente o sentido da sentencia, que nós non interpretamos como que dá
a razón a un determinado sindicato, non o conxunto da policía local que está a operar na policía local. Digo isto porque, bueno, a mí se me tivera preguntado, eu non tivera tido ningún tipo de problema en explicar isto que estou explicando agora, pero non se me preguntou en ningún momento, nin con anterioridade, cando se publicaron cuestiones como que a sentencia daba razón ao policía. E eu non é unha pelexa das sentencias, é que eu falo co director da asesoría xurídica, que é unha persoa respetable, e é o que me explica. E cóstame que no corpo da policía, polos altos mandos, tamén se fai esa interpretación. Por lo tanto, que me vexo nun absurdo de ter que, non sei, esa é a cuestión que hai en estes momentos. Tense dito que o Concello non atende a reclamacións do sindicato da policía, o Concello ten feito unha proposta moi xenerosa diante dese conflito que foi rexeitada por un sindicato da policía local. E en vindeiras datas intentaremos apoiarnos na representación sindical mayoritaria da cidade, que é dun 90% máis alá deste sindicato, para buscar algún tipo de acordo que atenda esas reclamacións. Pero non temos, en ningún momento ten existido unha posición inmóvil, nin tampouco actitudes públicas de crítica ao que é un conflito cun sindicato da policía local, nin as consecuencias. Nós non estamos a facer política de comunicación a diferencia de algúns representantes dese sindicato e intentamos ser respetuosos cun corpo que, como non pode ser de outro xeito, é imprescindible para este Concello. Alguna cuestión máis? En clave local, non vou escapar de aí. Podes, que podes, só faltaría máis, pero como sabes que... Por eso, vou intentar escapar un pouco. Veña. Podemos realizar primarias en diferentes localidades para elaborar a súa lista. Non sei como traballa Compostela Aberta para sumar a Podemos, se existe constancia de que hai alguna solicitude por parte da dirección de que se lles inclúa en postos de salida, como parece que sucedeu na Coruña. Non sei como está o partido. As formacións políticas que están diluídas no espacio de Compostela Aberta non só Podemos, sino con anterioridade a Esquerda Unida, fan os seus procesos internos para facer propostas de persoas para participar no espazo de confluencia. Teno feito Esquerda Unida con antelación, feno agora Podemos, e non é máis que un proceso de organización interna de pôr a disposición do espazo nomes para poder participar das listas das municipais. Fora diso, non hai nin solicitude, nin exixencias, nin nada, porque Podemos en Santiago, igual que Esquerda Unida, igual que a Nova, igual que xente sin ascripción ou outros colectivos, participan no espazo de Compostela Aberta con normalidade. É certo que non hai ningún representante institucional militante de Podemos, porque no seu momento decidiron non participar, pero deron apoio a Compostela Aberta e o seu secretario local, David Omenech, e outra xente participa, pero de maneira moi activa no espazo de Compostela Aberta. É un compromiso que é o que nos leva a nos a blindar o espazo local de todas as tensións que pode haber no espazo galego e incluso agora no espazo estatal. É dicir, nos aquí, en estes momentos, nos tatuamos Compostela na frente, pero non temos esos conflitos, e eu creo que non os temos porque hubo un traballo cooperativo ao longo destes 3-4 anos, entón é algo natural todo. Non hubo, é dicir, non hubo ninguna exixencia. máis alá dos procesos internos que cada forza fará para ver se ten a persoas disponibles para participar das candidaturas. Chega o momento, Compostela Aberta ao longo do mes de marzo impulsará un proceso como que impulsou no seu momento de primarias, ben sexa para ratificar, ben sexa para os nomes, ben sexa para buscaremos unha maneira de facer proposta de candidatos e a miña propia candidatura que para a cal eu teño que amosado disponibilidade terá que pasar tamén por un proceso de ratificación. E iso será no mes de marzo, ou polo menos son os prazos cos que anda traballando a coordinadora. Alguna cuestión máis, donas, cabaleiros? Bueno, xente, cuidadevos da gripe, pasade unha boa tarde.